En primer lugar, quero agradecer aos organizadores por contar conmigo e ao Museo de Pontevedra por cedernos este local. Tamén quixera lembrarme, todos vostedes por estar aquí para escoitarnos, e tamén quixera lembrarme de algunhas persoas que dedicaron o seu tempo, o seu traballo, o seu esforzo á literatura oral en Galicia, que a mellor xa non están con nós. Por exemplo, Dorotea Xubar, que eu creo que hoxe é un bo día para lembrarse dela. Darío Xoán Cabana, que na colección O Moucho de Castrelos fixo moitos libriños que se dedicaron precisamente á literatura popular. Por exemplo, algúns que editou el mesmo como O Libro do Amor. Tampouco está xa entre nós. Penso que é un bon momento para lembrarnos disso. Eu vou falar do nome María e os seus hipocorísticos no cancioneiro popular galego. É un tema enorme e eu, polo tanto, vou facer un brevísimo resume do meu traballo. Brevísimo. Non vou meter casi ninguna comparacións e demostracións das teses que propoño, pero esas estarán máis por extenso cando se edite o traballo. A reputada hispanista Margui Fren, reputadísima hispanista, asume a hipótese de que quizá en los refranes, cantares y cuentos folclóricos los nombres propios de los personajes nunca sean casuales ni arbitrarios. E engade, la mayoría de los nombres propios que adquieren significación en determinado ámbito cultural no tienen un solo sentido, sino varios. En el refranero y en el cancionero españoles de los siglos XVI y XVII, los nombres más corrientes tienen a la vez varias significaciones que pueden incluso contradecirse unas a otras. O meu objetivo é, seguindo a Fren, analizar os estereotipos asociados ao nome María e os seus hipocorísticos no cancioneiro popular galego entre os séculos XVIII e XXI. Compre, antes que nada, salientar que as cantigas son pezas literarias. Os nomes que nelas atopamos non se refiren, salvo en ocasións nas regueifas ou en cantigas locais, a persoas con realidade física, senón que son personaxes que caen nos dominios da fantasía popular. Ao reunirmos todas as cantigas nas que aparece o nome María ou un dos seus hipocorísticos, descubrimos que tenden a formar series que teñen moitos motivos en común ou son variantes que tratan o mesmo tema e, a veces, resposta unhas a outras. Se refiren a modos de actuar común simbolizados no nome. Diferente, en las canciones populares europeas no hai, por lo visto, aspecto de la vida natural que aparezca exclusivamente como tal. Podemos estar casi seguros de que siempre que se mencione, digamos, una fuente, un arroyo, el río o el mar, sus aguas estarán asociadas a la vida erótica y a la fecundidad humanas, inclusive cuando no se las mencione de manera expresa. Además, el uso de los símbolos naturales en las poesías tradicionales es tal que se puede afirmar que en un momento dado, en un área geográfica limitada, el conjunto de símbolos que aparecen en las canciones populares constituye un lenguaje, un sistema o un código. A hispanista Mariana Masera di, en dos, tres, cuatro versos, a esto aludió antes Domingos, en dos, tres, cuatro versos debe decirse todo. Ello implica que cada palabra en la copla es esencial para su significación, tanto en el aspecto formal como en el de contenido. En la antigua lírica hispánica, y eso vamos a aplicarlo a nuestra lírica popular ahora, se destaca el uso del símbolo con su naturaleza polisémica, que permite varias lecturas, algunas de las cuales llegan a ser contradictorias entre sí. El uso de símbolos en las cancioncitas breves responde a su eficacia poética, dada su amplitud semántica y la ventaja expresiva de poder fluir de modo casi imperceptible de lo literal a lo simbólico, o viceversa, en el plano del sentido, y a veces balancearse entre los dos. Intentaré, pues, analizar o significado connotativo do nome María no cancionero popular galego. Hai moitos motivos que nos poden levar á conclusión de que María designa simplemente a calquera muller. O primeiro é a sobrerepresentación enorme deste nome nas cantigas. En case o 50% das cantigas nas que aparece un nome de muller, aparece o nome María ou un dos seus hipocorísticos. A veces é un nome dobre, é dicir, María Antonia, como acabamos de dar un exemplo, pero
en casi un 50%, muy cerquiño del 50%, aparece el nombre María. Da impresión de que María significa muller. María, na práctica, é un sinónimo non só de muller, sino de femia, a veces. Deste xeito podemos atopar cantigas como esta, na que María é unha vaca. María do rabo longo, viches as miñas ovellas? Andanche naquela rega, unhas brancas e outras negras. Ou, o segundo, nun certo número de cantigas declárase claramente que María significa muller. Por exemplo, non digas mal de María que é unha muller como nós. O que hoxe dela decís, mañán o dirán de nós. O terceiro é que algunhas das cantigas nas que atopamos o nome María podemos atopalas exactamente iguais con outro nome de muller calquera. Por lo tanto, poderíamos deducir que María significa muller. Pero hai que ter en conta que todo outro conxunto de cantigas confirma que María é o epítome da muller, sí, pero da muller activa, dona de sí mesma, que vai e ven para onde quere. É dicir, que mesmo se enfrenta ao patriarcalismo enorme da época. Non quero dicir que desaparecera o patriarcalismo enorme. Donde ves, Maruxa? Veño de onde quero, de lavar de roupa ao meu habanero. De onde ves, María, de lavar os pés? Se os tiña negros, ti tamén os tes. Nos contos de animais galegos, Marica é o nome da raposa que astuta, arteira, lista, activa, e se burla do lobo que se chama Xan. E xa sabemos que Xan é un nome que nos contos galegos significa o home pasivo, torpe, parvo. Ainda que outras veces significa simplemente un home. Un Xan é un home, non? Pois María é activa, tamén é sexualmente activa. Por exemplo, Maruxiña ten un niño debaixo do seu tellado. Cando chove, Maruxiña ten o seu niño mollado. Estamos no que decía Masera. Podemos pasar do simbólico ao literal. O paxaro de María foime as uvas ao bacelo. Todos os paxaros ten pluma, o de María ten pelo. O teu paxaro, María, mal rayo de Deus ofenda, por casa do teu paxaro moscou a miña facenda. A respecto de moscar a facenda, vexamos outra cantiga. Sempre me andas preguntando para onde vou, a onde veño. Mete mamá unha bragueta e verás que facenda teño. A facenda é o pene e os testículos, e moscar a facenda é un eufemismo por exacular. Sabendo isto, podemos ver de outra maneira algunhas cantigas. Por exemplo, esta. Para onde vas, María? Vouche para o lindeiro, a lindar as cabras e máis o carneiro. Esta podemos comparala, porque nos lembra inmediatamente unha do século de ouro español. Abrime, menguilla, abrime e te daré botín cerrado que te repique en el pie. E solo que me abres e admitas tantito, te ofrezco un cabrito con un par de cabras. En 1627, Gonzalo Correas, no seu vocabulario, aclara: dar botín cerrado, hacer con mujer. Entón, estamos vendo que a sexualidade é unha das marcas do nome María no cancioneiro. A outra é a comicidade, que é moi retranqueira e moitas veces moi cruel. María teno de maña, pola mañán cando se ergue, lavar as pernas con mexo, que auga fría non lle serve. A túa porta e lama, María da Corredoira. A túa porta e lama, barre cunha vasoira. Tarefa imposible, evidentemente. Podemos comparala con esta outra cantiga, que estaba en Tobío. Na túa porta e lama, se non tens que lle botar, bota a manta da cama. Evidentemente, é unha burla. A diferencia de Marica e Maruxa, que como son hipocorísticos, son habitualmente nenas ou mozas, non chegan a ser mulleres maiores, María tamén pode ser unha bella. Así levará os títulos como señora ou tía. Por exemplo, señora María, reprenda o seu galo, que a miña galiña ten o cu furado. Ou, a tía María estaba na horta, veo o señor cura, levantoulle a roupa. Ou, María da Venda Nova, despois de bella e gaiteira, mandou facer unha saia rota pola dianteira. Bueno, xa vemos tamén que a sexualidade dos vellos, e sobre todo das vellas, é motivo continuo de burla no cancioneiro. Os hipocorísticos María e Maruxiña, Maruxa, Maruxiña,
non son outra cosa que unha especialización de María como rapaza sexualmente activa e atractiva. Maruxiña é o arquetipo da rapaza galega, a moza namorada, a moza amada, iso sí, unha rapaza do pobo, unha labrega, unha rústica, que debe facer todas as labouras propias da súa condición. De feito, a personaxe característica das cancións eróticas é a rapaza namorada, e os seus quefaceres domésticos e os lugares nos que se desenvolven convírtense en símbolos do amor, como tal, o lugar acuático, as riberas do río, a porta da casa. Imos velo. Antes, facemos outra pequena reflexión. É sabido que Xan e Pedro representan, ambos, precisamente un home calquera. Así, pois, Maruxa é a rapariga a que os homes aspiran, Xan, Pedro, e baila Xan, e baila Pedro, e baila Maruxa no medio. Ou, baixa Maruxiña, baixa, baixa por ese carreiro, que sei que te está acadando o amorciño primeiro. Dicir, Maruxa é a representación da rapaza galega sexualmente activa, a moza namorada, ou a moza da que se enamoran. O propio simbo, feito de lavar, é un símbolo erótico na nosa tradición. Maruxa, quere lo demo que me andas atentando, ou nos ríos ou na fonte, sempre te encontro lavando, e pasando por Camariñas moito máis. Podemos comparar isto co que recolleu Marc Giffrain. Vide a Juana estar lavando en el río e sin zapatas. E dísele suspirando, di Juana, por que me matas? Claro que con algúns non vai a cousa ou queren facernos creer que con eles non vai. Arriba o palomar, se Marica vai no río, para min non vai lavar. O simbolismo de lavar a camisa pode complicarse aínda moito máis. Debaixo do lavadoiro onde María lavaba, había un anel de ouro nunha mazá colorada. A mazá é o sexo femenino, o anel de ouro no centro. Debaixo do lavadoiro onde María lavaba, había unha sementiña que Manueliño apañaba. O que esa mente tamén é evidente. E, senón, vexamos outra cantiga. Ai, que noite de lunar, ai, que noite, queridinha, de coller e sementar. O feito mesmo de ir por agua a fonte é xa o que se considera unha excusa transparente do encontro amoroso e o motivo procede das cantigas medievais galaico-portuguesas. Por exemplo, Pero Meogo, digades, filla, miña fía, filla velida, por que tardastes na fontana fría? Agora, hoy, escoitamos a xente, Maruxiña foi a fonte moito tarda que non ven, ou quebrou o cantariño, ou se enamorou de alguén. A cantiga formula unha falsa disxuntiva. Rompeu o cantariño e ten amores, son, en verdade, unha soa cousa. O cantariño roto é a vaxina que lle falta o imen. Miña mai mandoume a fonte da Salgueiriña, mandoume lava la ola coa flor da carqueixiña e eu la veina con area, marchoulle cun bocadiño. Ven acá, perra traidora, en que tiña lo sentido, non o tiñes tú na ola nin na pomba do xarillo, tiñalo naquel galán que anda de amores contigo. Vémolo moi claro nesta cantiga, na que hai ademais unha acusación de promiscuidade. Mi niña, que a todos deches auga do cántaro novo, a min soilo me deixaches esconsolado de todo. Nesta recollida por Joaquín Díaz en Valladolid, e sí, estamos falando do cancioneiro popular galego, pero vamos a meter algunha cousinha recollida por aí en Castela. Esta recollida por Joaquín Díaz en Valladolid, di, Maruxiña, Maruxiña, non vayas por agua al río, que entre peñas e peñascos hai un maruxo escondido. Tú por arriba, yo por abaixo, dame la mano que paso el peñasco. Esta me lembra inmediatamente unha que recolleu Leiras Pulpeiro en 1913 publicou no Boletín da Real Academia Galega, que di, Maruxiña, Maruxiña, non vayas por auga ao río, que ali, tras dunha cachopa, queda farruco escondido. En La Rioja recolleron esta. Maruxina, Maruxiña, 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 non vayas por auga ao río, que debajo de la losa está el maruxo escondido. Cada vez se mete nun sitio máis raro, non? Ben, pero observamos de paso que farruco, singular, se convertiu nun xenérico maruxo.
E non só a fonte, senón tamén o río é lugar para o encontro amoroso. Ademais, cruzar o río representa acto sexual e a perda da virxindade. María pasou o río cunhas chancas de mieira. Tente, María, non callas. Agárrate a esta cerdeira. Ao pasar o rigueiriño, dixenche que sí, de rigueiriño pasado, quedaime rindo de ti. E as canas resumen o simbolismo erótico das ribeiras, lugar do encontro amoroso. Quen te me dera, marica, entre o canaval das canas, a noite de 15 días, o día de 3 semanas. A proposta sexual é eufemística nesta cancioncilla que atopamos no vocabulario de Correas, de 1627, para espulgar, quitar espulgas, é necesaria luz. Como o que interlocutor propón é apagala, hai que supoñerlle un sentido erótico a espulgar. Esa cancioncilla que recolle Correas di así: mariquita, si queres que te espulgue, cierra la puerta e mata la lumbre. Dorté, Xubare e Santa Marina recolleron esta. Ai, Maruxiña, se queres que te espulgue, peche de portas e acubra o meu lume. Toma 2 cuartos e mato xa gana, anque non quede payuco na gamba. Aquí vemos clarísimamente. Bueno, nos estudios que hai, nos din claramente que en castelán non se recollen supervivencias desto desde o de Correas, pero en galego sí. Hai outra, tamén recollida, moi similar, que di: ai, Maruxiña, se queres que cho furgue, ábreme a porta e apágame o lume. Claro, aquí hai 2 importantes matices. O primeiro, o interlocutor está fora. Hai que abrirlle a porta, non pechala, senón abrirlle. Este é o máis importante. O segundo é o verbo furgar en lugar de espulgar. Furgar xa ten outras connotacións, non? Pero o feito de que xa que abrirlle a porta interésame moito, porque abrir a porta é outro símbolo sexual evidente, é darlle acceso ao varón ao corpo da muller. Por eso vamos a ver moitas outras portas e portelos que todas significan o mesmo. Desde os versos moi explícitos aos moi sutis, porque nesto tamén hai cosas tan sutis que a veces nos pasan desapercibidas e cosas tan brutais que hasta nos molestan. Pero bueno, non vai ser o caso. Ábreme a porta, Maruxa, senón vou polo portelo. Non che podo abrir a porta que non dou co tarabelo. Bueno, parece claro que a porta e o portelo son 2 entradas próximas e o tarabelo pareceme unha trivial alusión ao pene. Ábreme a porta, marica, que che quero dar castañas. Eu a porta non che abro, que ben sei as túas mañas. As castañas son un símbolo sexual obvio. Evocan os testículos e o pene. O que entra polo portelo pode ser un animal ou unha metáfora animal. Maruxa, se vas a erva, cerra ben a porteleira, que eu teño un xato bravo que quere entrar na pradeira. Esta facenda xa topamos antes, non? Na bragueta e tal. Sei que os homens, ademais, temos unha navalla coa que abrir as portas, e non é precisamente unha arma branca. Esta noite hei de ir alá, Maruxa, non teñas medo, que coa punta da navalla hei de abrir o tarabelo. A navalla é a chave masculina. Eu aquí lembreime, non estará de máis dicilo, da palabra canivete, que significa unha navallinha, pero tamén significa cópula sexual. Ademais, non só os cans e os xatos poden saltar as portilleiras, o trasno é aínda moito máis atrevido. Ten cuidado, Maruxiña, cando vayas ao lindeiro, que non vai a vir o trasno e coller chogado ceibo. E vamos a poñer un último exemplo con esta cantiga que reúne o simbolismo da porta co da verdura e a da rapaciña que tarda. María, o pote ferve e da verdura non ven. No porteliño da horta, algún rapaciño ten. Se continuamos coas labouras da rapaza, atopamos unha das cantigas máis coñecidas e repetidas. Mariquiña da forneira, se coceres, faimo un bolo. Se mo faz, faimo de trigo, que centeo non chocobo. Mariquiña, filla da panadeira, ten que cocer. O seu interlocutor pídelle un pan de trigo e non de centeo, informándonos de que é unha persoa de importancia, porque o trigo está reservado para os que poden. Os outros comen millo, centeo. Pero pode haber algo máis nesta cantiga.
vamos a buscar outras e comparamos. E atopamos esta, por exemplo. O pan trigo sabe ben, ten ben sorte quen o come, tamén casada bonita e pan trigo para o seu home. Non só o pan, senón o cereal, pode producir a metáfora erótica. E o feito de mallalo polos movimentos que conleva. Maruxiña, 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 maruxeira, déixame mallar o pan, maruxiña, na tua eira. A eira a entrada da casa, como a porta, o portelo. Este pan é referencia pouco disimulada á lanuxe pública. Seguimos. E que faz, maruxiña, e que faz polo brau? Eu sachando no millo e tú coa gaita na mau. O dobre sentido da gaita, pois a gaita e o aparato masculino teñen fole punteiro, é tan coñecido que escusamos insistir. Poñamos un só exemplo. Ai, maruxa, maruxa, navicol, navicol, ten cuidado, maruxa, co cornello do fol. En ocasión saludo ese encontro amoroso dun xeito fermosamente lírico. Adeus, miña marequiña, a do fondo do lugar, carreiriño dentre os millos onde íamos parrafear, que nos lembra inmediatamente a Amoriños das Silveiras que eu daba o meu amor, Caminiños entre o millo, adeus para sempre, adiós, Rosalía. En realidade, todo o proceso de transformación, segar, mallar, moer, amasar, enfornar, cocer, dá pé a metáforas sexuais. Atopamos en Romance de Lobos esto, Valle Inclán. Hermana rebola, soplan el lar, nos tras de la puerta hemos de amasar, meter y sacar y dar de barriga, no ría de rapaces, que no hay picardía. Casi. Ben, vamos a seguir. María, miña María, moito ben tei de querere, cando vou ao teu muiño, sempre me deixas moere. Fun esta noite ao muiño cun fato de nenas novas, elas todas en camisa, eu no medio sin cirolas. Levei o muiño a miña marica, veu o muiñeiro, deulle na crica, porque a ladroa roubolle a fariña a María Antonia, a súa veciña. A cantiga, di as cousas ao revés. Dicir, esa fariña que mariña, que me marica, lle xisa a María Antonia, xisa de cando o muiñeiro lle dá na crica, non antes. Resulta, pois, evidente que o forno no que hai que meter o pan e sacalo e a vaxina. Un amante anoxado podría dicir, maruxiña, maruxeira, xa vai boa que te espero, cando queres enfornar, tamén ha de ser xe o quero. Ou crendo, o que é moito crer, que ela é unha rapaza inexperta, diría, a miña marquitiña ainda de enseñar a todo, a peneirar, a amasar e a meter o pan no forno. Ela podría contestar, cando lle pide o bolo de trigo, diríalle, válgate Dios, meu amore, sempre ves cando peneiro, se viñeras cando amaso, facíache un bolo enteiro. Bueno, outra tarefa das rapazas era recoller a erva. Como xa se pode deducir, a palabra erva está connotada con todo un campo semático de símbolos sexuais. A verdura, a palla, a sega. María, tú estás preñada, la culpa la tienes tú, por deixar andar os homes no herbal de xunto ao cu. O rapaz pode ser namorado de Maruxa, de Maruxiña, de Marica, e declararlo. Maruxiña, dame un bico, que choi de agradecer. Damo, Maruxiña, damo, que despois hai te querer. Dame un bico, Maruxiña, que chei de dar un pataco. Non quero bicos dos homes que me cheiran a tabaco. Esta última cantiga merece un comentario porque se albisca unha incitación á prostitución. Dicir, querelle dar cartos a favor por un bico. Non sabemos a idade do interlocutor, ainda que eu sospeito que ela é unha mociña moi noviña que responde con a violencia a un rapaz probablemente maior ou un home maior que lle ofrece cartos. Na seguinte, Maruxiña tamén se amosa moi dona de sí. Esta está en castelán e todas as que atopei están en castelán, pero se recollen en Galicia e tamén fora de Galicia. Maruxiña, e sempre con Maruxiña, mesmo fora de Galicia. Maruxiña, dame un beso que tu padre lo mandó. Mi padre manda en lo suyo, en lo mío mando yo. En outros casos, a proposta amorosa está apenas velada. María, miña María, miña repimpineira, ven que te vou levar a brincar para nosa eira. Hai cantigas
que no podemos leer con referencias simbólicas, simplemente hay que leerla textualmente porque no dan pé a máis interpretación. O único sentido posible é o textual. Maruxa ten boas pernas que llas vin no corredor. Nunca vin tamañas pernas a filla dun labrador. Bueno, ahora vamos ao tema do refaixo. O refaixo de Maruxiña. Xa nun texto do século XVIII recollido, publicado por Leite de Vasconcelos, aparece o refaixo de Maruxiña. Neste caso, nunha cantiga que me parece rarísimo, porque todas as outras que están recollidas sobre isto, do Canizo, non citan a Maruxiña. É dicir, santo que estás no Canizo e todo eso. Pero aquí sí. Maruxiña, do Canizo trae castañas abaixo, e xa que non tes camisa, tráelas no refaixo. Non, el pon tráxelas no refaixo, pero... Ben, son tantas as cantigas con esta teima do refaixo que parecen indicar un certo fetichismo, erótico. Volvemos a topar o xogo característico entre o literal e o metafórico. Maruxiña, Maruxiña, do refaixo encarnado. Se te atopo nun camiño, eche de cargar o carro. Maruxiña, Maruxiña, eche a mercar un refaixo con tres franxiñas vermellas e un forte rodo por baixo. Isto do rodo, a parte de abaixo, do refaixo, que é a que roza no chao e, polo tanto, se gasta, parece outro eufemismo semellante ao da cantariña. E dicir, estate quieto, meliciano, non me rompa o refaixo. Se queres que rompa logo, bota a man por debaixo. Estamos no mesmo. O namorado de Maruxiña pode declararlle o seu amor sen paliativos. Maruxiña, ven conmigo que chei de mercar un lazo. Heime de casar contigo, has de caer nos meus brazos. Aquí o lazo a mí me parece que non é nada eufémico, é moi literal, non? É dicir, como se nada, tamén se vai introducindo un tema no que non vou entrar, que é o da morena, que é moi fecundo no cancioneiro galego e que, segundo algúns, nos remitiría ao Cantar dos Cantares, outros, Marguifén, din que non. Achégate a min, Maruxa, chégate ben, moreniña, quero me casar contigo, serás miña mulleriña. Isto recollera Lorenzo, Xaquín Lorenzo, e esta está musicada por Xosé Afonso. Xosé Afonso canta esta cantiga. Ben, Maruxa pode estar ausente porque emigrou ou porque foi alugada a Segas a Castela. E el pode lle dicir, Maruxa, se vas a Segas, escríbeme de camiño, se non topares papel nas alas dun paxariño. Pero, igual que Maruxa é a moza amada, a moza namorada, pode ser o xeto da burlas. Se dá a volta a todo, se convirte precisamente no xeto das burlas. Lembraránlle a súa miseria. Maruxiña, Maruxiña, cariña de Repinaldo, o día que te non vexo, non boto favas ao caldo. Maruxiña preguntoume cando nos imos casar. Eu dixen, non pode ser que non teño ningún can. Maruxiña do Trevelledouro, a teu pai morreu yo boi, louro. Ora que non te desgado, ti e máis el tirareis polo carro. En moitas cantigas, Marica parece devecida por casar ou por ter relacións sexuais cos homens. Ata se pode insinuar que é prostituta. Mariquiña, ponte tesa que te veñen a pedir. Eu te xeña xa me poño, pero non os vexo vir. Non me tires da chaqueta, Mariquiña, que máis gazas. Mira que non me comprometas que conmigo non te casas. Mariquiña, quita, quita, dicen que quita pesares. E tamén, eu tamén digo que quita a todo o mundo os ichaves. Eu vencho, dicen, Marica, eu vencho, volvo a decir que entre os homiños casados non te foses a dormir. Mariquiña, deume a min da auga do xerro novo. Ela morrese por min, eu por ela non me morro. De onde ves, Marica? Veño do mercado. Que traes de venta? Pescado curado. Non fai falta aclarar estas alturas que ese pescado que está a venda é metafórico. E até podemos atopar cun desprecio brutalmente cínico. Maruxiña, agárdame aquí. Se non encontro outra, volvome a ti. Bueno, pode mesmo ser que Marica sexa retratada acudindo a vicios e defectos moi baixos. É preguiceira, xuxa e desleixada. A muller activa pasou a ser pasiva e ridícula. A Maruxiña estaba na cama, daba o sol por unha ventana. A Maruxiña estaba deitada e non se erguía a moi preguizana. Fun a Marica que me escoitara, doume Marica co cu na cara. Haiche galáns que teñen fortuna e haiche galáns que non teñen ninguna.
Maruxiña, de mayor, comeu 7 cuncas de papas e non se fartou. A Maruxiña da Pomporrolluda mexa na cama dice que suda. Anda, Maruxa, coida do neno que che chora no berce, aínda é pequeno. Aínda é pequeno, aínda é pequeno, é pequeniño. Anda, Maruxa, coida do meniño. E estas son xa, ou non vai máis. A Maruxiña estaba preñada e o Maruxiño non sabía nada. A Maruxiña quería parir e o Maruxiño quería fuxir. A Mariquiña estaba preñada e o Mariquiño non sabía nada. A Mariquiña estaba de parto e o Mariquiño non tiña un cuarto. Vimos que María, estou rematando, vimos que María pode ser unha muller calquera, a muller activa e dominante, social e sexualmente, a imaxe inversa das anteriores, albo das burlas, a muller bella e os seus hipocorísticos, Maruxa e Marica, poden ser a moza enamorada, a moza amada, a moza ignorada ou a moza pasiva e desleixada. Pero vamos rematar engadindo algo máis. O nome María non ten correspondencia masculina. Maruxo é unha palabra formada a partir do termo Maruxa, entendido como representación da rapaza galega sexualmente activa. Que se use Maruxo como xenérico indica que hai unha apelativización completa que funciona mellor aínda en Castela, onde chegaron as cantigas galegas polos segadores. Maruxa significa moza galega e Maruxo, mozo galego. Por suposto, de clase moi baixa. Unha señora a esas alturas, nin en Galicia, unha señora da clase alta, nin en Galicia, nin no resto de España se chamaba Maruxa nin Marica. Chamaríase María, pero outro non. Ben, curiosamente, nos vilancicos de Nadal pretendidamente galegos, dentro e fora de Galicia, Xesús é galego e os pastores que o van ver son galegos. Acaso está que no imaginario español nada había máis humilde que un segador galego e pouco vai de Galileo a galego. Pero se Maruxiña é moi nova, case unha nena é humilde e pode ser nai primeriza, é galega e Xesús é galego, daquela Maruxiña é a Virxe María. E asombrosamente a criada pasou a ser a señora das señoras. Maruxiña, Maruxiña, Santa Madre de Jesús, toma esta calabaciña tan garrida como tú, bendito sexa sempre tamén, e Maruxiña, que está en Belén. Nada máis.